Ola a todos, facía moito tempo que os da Lalá non nos metíamos de cheo nunha romería, así que hoxe decidimos vir para ver que é o que acontece nunha das festas máis populares de Galicia, no San Blas de Bemprive, moi cerquiña de Vigo. Nesta festa, todos os meses de febreiro, dáse así como unha conxunción máxica. Dun lado xúntanse os devotos do santo, que é abogoso para os males da gorxa, da garganta. Do outro lado xúntanse os devotos da boa gastronomía, sobre todo da cachucha de porco. E do outro lado están os devotos da música, dúcias de grupos que se xuntan aquí para percorrer cantando e tocando os máis de 30 furanchos que estes días se abren aquí en Bemprive. Antes era unha festa só de homes. Ata hai uns anos viñan os obreiros que chegaban das empresas do naval, do metal, dos asteleiros, da Citroën de Vigo. Xuntábanse en peñas e facían do día de San Blas o seu día. Pero agora, xa hai uns anos para aquí, tamén veñen as mulleres e todo o mundo. De feito, calcúlase que aquí participan ao redor de 20.000 persoas. Así que, claro, con esa xuntanza faise unha festa tremenda que nós hoxe pretendemos vivir desde dentro, seguindo o fío máis divertido e máis popular da música tradicional e seguindo, sobre todo, a unha das peñas que participa, os Miñocas. De feito, quedamos con eles na casa de Pepe para arrancar a festa, para velo todo desde o comezo. Así que se tedes forzas e o corpo pa festas, quedade. E se quedades, veredes como a cada 3 de febreiro Bemprive enchese de xente que corpiño totalmente de festa. Porque quen ven a San Blas xa sabe que a trula comeza vencido e non para ata a seguinte madrugada. E ademais, a estes romeiros non lles importa se a festa cae en domingo ou nun día de semana. O San Blas non se pode faltar. Se é preciso, pides o día no traballo. A cuestión é poder participar desta alegría que contaxa desde os máis novos ata os maiores e cumprir cos preceptos da festa. Poñerlle un abeliño ao santo para que conserve a gorxa en condicións, probar o viño, comer a cachucha e desfrutar da música. Milagreiro ou non, o caso é que non hai en Vigo e arredores quen non coñece esta festa do San Blas. Será tamén porque Bemprive está só a 3,5 km do centro da cidade, pero iso sí, non ten nada que ver coas presas e co barullo da vida urbana. Isto é un remanso de paz, unha paz que cada mes de febreiro estala en alegría, en festa rachada. Entón o é aquelo de Viva o San Blas!
Vistes que festa teñen armada no Furancho da Costa? Pois así é en todos. Hai música por todos os recunchos. Seguro que algún xa estades pensando en vir ao San Blas o ano que ven. Pois ide collendo folgos, porque hai moitos furanchos que percorrer, moito que bailar e que cantar. Os furanchos son unha das explicacións do éxito desta festa, porque poucas cousas hai tan divertidas como tomar un viño cos amigos, escoitando música e participando da alegría e da emoción dun ambiente como este. A atracción dos furanchos enche de vida Bembrive e todo o Concello de Vigo desde 15 días antes da romaría. 2 semanas de música e viño, e por se isto fose pouco, aínda seguen outros 15 días máis despois da festa, ata acabar o viño. Xa vos lo dicía eu que este é unha festa moi concorrida. Polo camiño atopámonos cos devotos que ian para a misa e aquí tendes parte dos devotos que veñen a disfrutar da música, tocando e cantando por todo Bembrive. A festa está empezando, son as 12, pasan 5 minutos das 12 e Pepe e os miñocas están nos esperando porque están desexando arrancar. Así que imos, vamos. Hola. Están todos os miñocas ou non? Sí, miñocas. Por botar algo para recibirnos ou que? Os miñocas xúntanse sempre na casa de Pepe para tomar un pincho antes de sair a percorrer os furanchos. Forma parte do seu ritual do San Blas, porque aquí cada peña ten o seu propio ritual. No deles, nunca lles falta unha tapiña de orella antes de empezar a tocar, porque claro, hai que almorzar consistentemente a vista do longo día que queda por diante. Pero que son as 12 da mañán, Pepe. Bueno, pero temos tempo. Temos todo o día. As 8 da mañán de mañán. Hasta que hora? Hasta as 8 da mañán. Temos que aguantar hasta as 8 da mañán. Aquí sí. Esta bodeja se cerra as 8 da mañán. É como un furancho pero privado, non? Para os amigos. É unha cousa privada, pero bueno, por aquí pasan... Eu sempre lle dixo a todos os compañeros por aí, pola miña casa pasan miles de personas. Uns pasan para arriba, outros pasan para baixo. Pero depois hai algúns que se colan e entran para dentro. E aquí nos temos xuntadas hasta máis de 100 personas. Na túa familia xa se facía o San Blas de antes? Sí. Eu, nesta casa xa se facía o San Blas e aparte todo o mundo que entraba aquí no San Blas, como os guardias municipales que viñan daquela, e todos aquí viñan a comer xa a cacheira. A festa está na rúa, pero tamén dentro das casas. Cada familia ten os seus convidados e as potas do cocido ferven desde primeira hora. Na casa de Pepe e os seus irmáns, coñecidos polos boticarios, sempre se viviu intensamente o San Blas. Ese día espertan, como din aquí, con arrecendo a marisco de Cortello. O prato estreo, o prato principal é o cocido, a cachucha. O cocido, aquí é o cocido. Non hai outra cosa máis que o cocido. Cocido mañán, cocido mediodía, cocido a noite. Ven aquí, a ver. Fago cocido de toda a vida de San Blas, xa facía miña nai e seguimoslo facendo. Isto é o bonito, xa era de meus pais, meus avós, e seguímoslo, e que esperamos que siga por moitos anos. A que hora empezaches a cocer carne? O cocido, ás 9:30 da mañán. E como calculas? Porque ten que durar todo o día. Eso é o mérito de San Blas, ten que durar todo o día, mañán e pasado. Facedes un percorrido por onde? Por los furanchos. Por todos os furanchos, que nos dé tempo. Cantos furanchos pode haber estes días en Bembrive? Pode haber 34, 35. E os que non demos tempo, agora pola mañán, os 34, que é dificilísimo, a tarde seguímolos. Pero os 34 recorrédelo seguro? Claro, hai que recorrer todos. Non lle vai a parecer mal a alguén? Pues claro, non vai a ser que fostes ali, aquí non, e tal, non. A todos. Mira, marchamos con eles detrás deles? Moi ben. Por certo, agora xa que tal atendes? Agora San Blas agora xa está ben para todo o mundo. Mañá non, pero o San Blas fai milagros. Hoxe está perfecta. O San Blas fai milagros. Saímos da casa de Pepe e agora fixádevos ben neste lugar. Así é un día de festa. E así é un día normal. Un lugar tranquilo como o resto de Bembrive. Un lugar no que todos se coñecen. Aquel home que ven ali, por exemplo, é Benito, o alcalde pedáneo. Porque Bembrive, ollo, é o que se chama unha entidade local menor. Só hai 9 en toda Galicia e son como pequenos concellos dentro do concello. Son parroquias, pero con moita capacidade para autogobernarse. Esta pertence a Vigo só desde 1941 e os veciños están moi orgullosos de ser de Bembrive. Ata non fai moito íbamos a Vigo, Agora os rapaces novos van ao centro. Pero, claro, a xente de máis de 50 anos que xa naceu no Concello de Lavadores, non naceu no Concello de Vigo, entonces vamos a Vigo. Agora os rapaces van dicindo, vamos ao centro. Seguimos mantendo esa pequena diferencia.
Parece mentira que estando tan preto da cidade a vida aquí sexa tan diferente. É totalmente rural e consérvanse verdadeiros paraísos como este sendeiro de Ifonso. O cuidado da natureza é unha das prioridades da entidade local menor, que de feito naceu para a xestión do monte comunal. E outro dos seus grandes intereses é a cultura. Mirade, dos 4.300 habitantes que ten Bembrive, hai 1.000 que participan en actividades culturais e deportivas. Aquí temos unha banda de gaitas con casi 50 músicos, grupo de baile regional, grupo de pandereteiras, grupo de acordeóns, dos grupos folk. Creo que o mellor legado que lle podemos deixar os que veñen detrás, metidos no eido cultural, creo que son personas máis generosas e miran a vida de outra maneira. Téñeno clarísimo, pero este gusto pola tradición musical non é de hoxe. Xa nos anos 20 tiña unha coral, varias rondallas tradicionais e nacía a Sociedade Cultural Helios, que aínda se mantén hoxe. Levan no sangue a afección pola música e todo isto ten o seu reflexo na festa de San Blas. Desde sempre as confrarías subían á festa acompañadas de gaiteiros. Está claro que en Bembrive sempre souberon como pasalo ben. Bembrive ven de benevívere, de bon comer e de bon vivir, e hoxe en día tratamos de manter esa circunstancia na parroquia. San Blas realmente, esa festa data do século XVII, pero non sabe realmente cando explosionou hacia o resto da cidade, e hoxe en día, pois, San Blas é un referente en toda a cidade. Eu creo que é unha romería como as romerías de sempre se conocen, donde todo o mundo ven a divertirse, a pasalo ben, a olvidar das penas, nesta época de crise, olvidarse da crisis. É algo diferente que hai que vivilo realmente para saber o que é San Brais. De feito, o que ven a San Brais un ano repite sempre. Primeira parada técnica dos miñocas no primeiro furancho. Mentres eles tocan, eu aproveito para falar cun dos veteranos do San Blas, que é Manolo, alcumado Pianico. Manolo, que fas ti que non estás tocando cunha peña? Pois ando coso dunha patiña, entón non podo. Ademais teño filla e senro que tocan tamén. Andan por aí tamén. Eu fui gaiteiro. Cando eras mozo xa viñas a San Blas tocando porque vos na túa familia tiñades un grupo de gaitas. É un grupo de gaitas dos pianicos. O sea que ti participabas no San Blas hai 40 anos. Sí, hai máis. E como era que el San Blas? Era distinto de agora? Non había tanta xente. Agora é moita xente de máis. Logo, que pasou? Bueno, o tempo vai mellorando. O tempo vai mellorando. O tempo... Eu acordo de rapaz, ao sere San Blas un día de hoxe, aí onde está esa cooperativa aí en frente, eran viñas. Esta xente comía por debaixo. Non había tanto forancho como hai agora. Isto agora é un diluvio de forancho, que aquí 30 non se quede forancho. Naquela non había tantos furanchos. Un par de taberniñas e fora. Un par de tabernas. Había máis devoción ao santo e menos furanchos. E menos foranchos. Gaitas. Naquela non había tanta gaita como agora. No, eu para min a gaita era bonita, pero mira que era eu solo que tocaba aquí en Bembrive. Era eu solo que tocaba a gaita en Bembrive. E non botas de menos andar tocando pola festa? Pois voto, pero agora xa vou velho, xa teño 77 anos, xa. Hola, meu neno. Mira, meu neto. Este é o teu neto? Xa empeza, mira. Aí está a miña filla. Están todos? Colombo, outro meu fillo. Estes son os da tua familia? Estes son os da miña familia. E como se chama a peña? Estes son os pianicos. Miña neta, que toca no grupo folk, o meu senro, eu que está detrás, e andan así. Modesto, eu creo que Manolo tiña que
tocar con vos outra vez. Home, tiña que volver outra vez con nós porque levamos a sangre del e eu penso que debe estar con nós. Están moi orgullosos del. Por eso queremos seguir a tradición para que non se perda isto. Para vos é importante vir ao San Blas. Exactamente, aparte somos daqui nativos de aquí tamén da terra, daqui de Bembrive. Para nós é moi importantísimo estar en San Blas. Esta festa cambia vos moito a vida aquí na vila, en Bembrive? Non, mito non cambia, iso é toda unha armonía. Iso é... Pero un mes de troula, algo cambiará. Home, algo sí. O día seguinte acabas un poquinho cansado, pero non pasa nada. La pasé todo ben. Pois a ver, pianicos, tocad un pouco que vos queremos ver. Unha das cousas boas desta festa é que conviven perfectamente a troula e a devoción relixiosa. Unha cousa non quita a outra, e os mesmos que mercan esvotos para lle levar ao santo ou que participan nas misas e na procesión van a estar despois nos fulanchos. É que agora xa hai que coidala de todos os xeitos posibles, e tanto ben fai unha xudiña do santo como un pouco de viño e de cachucha. O curioso, sobre todo, ver a cantidade de romeiros que se reúnen nesta festa é que San Blas non é o patrono de Bembrive. O patrón é Santiago, pero iso sí, co seu permiso, non hai dúbida de que os devotos da troula son fervorosos fiéis de San Blas. É impresionante, sabes, aquí un día de semana, como está todo o mundo, de todas as idades, porque eso é outra cousa que me parece impresionante, disfrutando pois de todos os elementos que se poñen aquí xuntos, que son a parte relixiosa, a parte festiva, gastronómica, social, de relación, e, por suposto, é algo fundamental, a música galega. E iso é porque a música... Sei que é unha mestura explosiva, diría. Explosiva, pero a música galega é porque está a música galega, porque nos une a todos tamén. Calquera que saiba tocar algo ou que non saiban, que solo sea de oído, ten que vir armado, como aquí. Sí, collemos os instrumentos e aquí nos plantamos, ademais non fai falta Facebook, nin fai falta nada, porque isto é un punto de unión natural ou que xa contamos con el e nos atopamos xente que fai moito tempo que non nos vemos, o mellor ou menos, pero aquí estamos todos. Aínda que se organizan por peñas, é certo que calquera que pode vir, pode participar, son grupos abertos. Sí, no tocante a música, dende logo que é super aberto, o sea, ti te plantas ao lado de alguén, tocas, por eso a música galega e popular nese caso nos sirve de unión porque todos o repertorio manexamos perfectamente e nos podemos acoplar, cousa que con outro tipo de músicas ou músicas menos tradicionais ou populares sería moi complicado, non? Xente baila, xente toca o que pode e ninguén, todo o mundo participa na medida que pode. Hai relevo, hai novas xeracións. E que hai de todas as idades, a xente que toca a gaita, sabes, están xente maior con nenos, todos estamos aquí disfrutando deste día e ninguén pensa que isto ano que ven non poda repetirse, todo o contrario.
parada técnica, segundo Furancho. Sí, bueno, despois da noite que tivemos ayer. Pero falamos da xornada de hoxe. Da xornada de hoxe. Bueno, a segunda quedan 500 polo menos. De aquí a mañán. Bueno, aquí hai que cumplir todas as tradicións. E unha tradición é, en cada Furancho, proba o viño. Exactamente. Hai quen prefire tinto, quen Os donos prefire... do Furancho sacan unha xerra de blanco e de tinto para xente que canta, que toca, que baila. Pero eu fixeime que sacan a xerra, pero non sacan tanto as tazas, bebedes todos pola xerra. Sí, normalmente é así. E blindamos polo San Blas. Polo San Blas. Hoxe e nunca máis, hasta o ano que ven. Vamos a probar o viño. Está borra, eu. Cantos anos levas ti vindo a San Blas? Eu xa viña co finado de meu pai, Enrico Xalueiro, eu tamén son Manolo Xalueiro, nos anos 50. Que gaiteiros viñan daquela? Porque ti en algún momento faláchenme de que vos encontrabades aquí con Moxenas, por exemplo. Sí, Moxenas, pero xa antes de Moxenas, o Freiría, o Eugenio, é un dos primeiros que recordo eu moverse por todos os Furanchos tocando a gaita e arrastrando xente con el. Depois, aquí estuvemos Portela, estuvo o finadiño de Mon, Puchiño, Moxenas, o sea, un feixe de xente toda de outras generacións que, por desgracia, xa nos abandonaron. Pero que estamos con eles, principalmente o día San Blas. Aquí, hasta de abuelos a netos, toca todo o mundo, ou canta algo, ou baila algo, todo o mundo. E que se nos metemos nós a tocar uns paus e unha pandereta non nos berra nin. E se o cámara lle dai no pau, sale tamén o ritmo. Porque isto é un arrastre, non ves? Tiran uns polos outros. E vaite levando, e vaite levando. E vas tocando, vas cantando, vas bailando. E isto empeza pola mañán, como estamos agora, e termina... O río cando vai xixi. O río cando vai xixi, ai, ai, ai. Leva carballo se folla e xixi. Tamén podía levar a xixi, ai, ai, ai. A linguas manuradoras xixi. Xa me dixo teu pai que te saque a bailar, que non me dio no baile que te deixe quedar, que te deixe quedar, que te deixe quedar. Xa me dixo teu pai que te saque a bailar. Eres unha leva e trae a xixi. Eres unha leva e trae a xixi, ai, ai, ai. Que andas levando e traendo a xixi. Por diante moi boa cara a xixi, ai, ai, ai. Por trás estás vendendo a xixi. Por culpa do teu levanto o premio meu. Si non tiña ganas moitas manchiña eu, moitas manchiña eu, moitas manchiña eu. Por culpa do teu levanto o premio meu. Por culpa do teu levanto o premio meu. Si non tiña ganas moitas manchiña eu, moitas manchiña eu, moitas manchiña eu. Por culpa do teu levanto o premio meu. Marcos ten cara de deitarse ás 5 da mañá. Ás 5 da mañán, Furanchos a tope e ainda quedaba xente por aí. E a que hora empezache? Empecé, pois mira, eran as 7 da tarde. E cantos días hai que empezache? Por lo menos 2 semanas que leva aberto todo isto. O sea, 2 semanas? Sí, xa leva. 3 veces por semana? Sí, sí, sí. 7 ou 8 horas? 7, 8 horas. Ahora que queda, porque acabar a festa temos que seguir outros 2 semanas máis para rematar. Anda ya. Ai, 2 semanas máis? home. Pero ese non é corpo que aguante. Sí, nós estamos acostumbrados aquí en San Blas. Mira, pero temos ti... que recibilo ben e despedilo ben. Ti cantos anos hai que participas? Bueno, pois eu nacín aquí, teño 40, desde que teño razón de ser. E notaches como foi cambiando? Cambiou, pois, o sistema de convivencia, o sistema de pandillas que había antiguamente, que salían os esteleiros, salían de Citroën ás 12 da mañá, viñan en tromba aí con os autobuses, tiñan as súas comidas encargadas aí nos baixos das casas. Como foi que unha romería que naceu sendo como todas as romerías un acto religioso, sí, bueno, de devoción religiosa, pois foi a música ganando terreo, hasta que hoxe en día xa é máis casi máis famosa sí, porque, pola música que polo santo. Porque a xente ten moita cara de festa. A festa realmente está na romería, nos Furanchos,
E a xente se xunta, se pandillas, cantan, bailan, troulan. Festa, hasta hai uns anos, era solo de homes. Pois xe, por desgracia, xe. Por desgracia. No, porque a mí me gustan as mulleres, entonces por desgracia era de homes. Eu quero que sean mulleres tamén, porque o pasas ben. Pásase mellor hora que A antes. miña que estea na casa, pero eu que baixen mulleres por lá na festa. Manolo, ti que dices eso da incorporación das mulleres? A mí me gusta todo iso. Que as mulleres tamén actúen. Non damos en los homes. As mulleres aí con jaito longo e aí está a miña filla. Tocan ben, E tocan ben. Mira, era unha festa de homes. Era. Xa hai uns 20 anos para cá, xa a muller empezou a tomar posicións, e agora, cuidado, se facemos un recuento, o 50%, non sei se quedaríamos en minoría, nós, Xa quedaría ese E minoría. antes aquí non se miraba unha muller. É que non se miraba unha muller. Eso prestou ya a festa. Sí, eu creo que sí. E a vos tamén. Que sí. Non está, home, non. Home, non. Se non a miña muller, cada vez que viña o San Blas, como hasta outro día non aparecía, leña. Home, a incorporación da muller, como non vai a ser boa? Eso está clarísimo. O sea, non teño nada que decir. Nada que decir, non comentamos. Xa que incorporaron a muller á festa e lle deu outro aquel distinto, vouche presentar unha muller que a estou vendo polo rei. Ven aquí. Estou mirando aquí así de esguello que temos unha visitante, unha muller que nos mira. Felicia! Se perde unha. Hola, meu amor. Xa diciu, hai festa, non estará Felicia. Hombre, eu non perdo unha. Mira, nesta festa antes só viñan os homes. Agora ven as mulleres tamén, e as vellas ainda mellore. Eu fago lume desde pola mañá hasta a noite, onta noite xa non dormín coa gana de vir, Xa estabas pendiente, con olla. Hombre. Para que abogou sus amplas? Sei que da garganta. E a ti boa falta che fai? Mi madre, para cantar, eu sempre estou como boca aberta. É zumba... Queres que boto? Bótalle unha, venga, va. Chora, videirinha, chora, polo meu amore que se vai embora, que se vai marchar. Chora, videirinha, e volve a chorar. Eu quero che ben, eu teño xa admiración, pero casarme contigo non mo pido corazón, non mo pido corazón, non mo pido corazón. Eu quero che ben, eu teño xa admiración. Ai, Maruxiña, dame un biquiño,
Ai, Maruxiña, aunque sea pequeniño, ai, Maruxiña, detrás de un balado, dame un biquiño que non é pecado. Eu quero che ben, eu tiño xa admiración, quero casarme contigo, non mo pido corazón. tarareo solo. Eu tarareo solo. Ti tarareo solo. Que era unha novedade, ver Enrique Otero, un home serio como é. Non, mira, eu non podo cantar, non teño. Non te preocupes que estamos aquí ao lado do San Blas e faicho unha página. San Blasiño. O noso amiguiño. Ti eres máis devoto do San Blas, da cachucha ou da música? No, primeira música. Primeira música. Despois estas festas populares me encantan todas, me gustan todas porque isto é unha gozada. E depois hai un cachiño de orella, máis ben. Pois entón sí, ou un pulpiño. Todo vale. Cantos anos viñaches aquí a tocar? Non me contes cantos. Poden ser 20, poden ser 30, non sei. Os anos pasan. E que ten de especial esta festa? Por que reúne tanta xente? Por que veñen tantos gaiteiros? Eu non sei, que eu sei que son un rapaz de moi pequeno, do San Blas falábase maravillas. Toda a xente de todos os barrios lle gustaba vir a San Blas. E que tal se toca no San Blas? Porque aquí, como participan todos, os que sodes así máis perfeccionistas, eu non sei se sufrides. No, aquí deixamos a perfección un lado. Sí. Cada un toca o que sabe, acopla só o compañeiro, non hai miras de que é máis grande, máis pequeno. Non, aquí todos somos iguales. A min cóstame de creerlo, Enrique, ti co perfeccionitiña que ti me eres, que che gusta ter todo aí. Pero hai que saber adaptarse a todo, Mira, eu hoxe non treixen a gaita, pero mira. Que treixeches? Unha escunchiña. Aquí tendes o terceiro componente do San Blas, o bo comer do que falaba antes Benito, o alcalde pedáneo, e Pepe e Manolo, a posibilidade de tomar un pulpiño, un churrasco ou unha cacheira ao ritmo da música. Quen se pode resistir a esa tentación? Este é outro dos elementos que fixeron medrar a festa, porque atraídos por estes manxares, comezaron a unirse á romaría as peñas de homes que saían de traballar en Vigo e viñan xantar aquí cos compañeiros. E así continúa sendo hoxe. Claro que, como xa nos contaron desde mediados dos anos 90, tamén as mulleres participan da parte máis terrenal e profana desta romería religiosa.
3:04 da tarde, no San Blas de Bembibre, e aquí a festa continúa. Eu diría que está no momento álxido. Segue chegando xente e xente, buscan un sitio para comer ou un sitio para tomar un viño, como un furancho, onde escoitar tamén un pouco de música. Imos ir detrás deste grupo e a ver se de paso conseguimos falar co dono do furancho, que eu quero saber unhas cantas cousas. Vamos. En mala hora viñemos. Bueno, un poquinho apurados sí que estamos. Que hora apuntas? 3 da tarde, Tal, a salir da misa maior, despois está cheo sempre, hasta as 5 da tarde, así. Hasta as 5? Sí, despois a partir das 5 da tarde para un pouquiño e a partir das 7:30, 8 outra vez. O pobre está aquí a traballar. Estamos interrompindo un pouco. Que tal este ano? Porque alguén me dixo que estaba notándose a crise, tamén nos... Sí, ayer notouse moito. O ano pasado cerramos ás 6:30 da mañá, este ano ás 2:30. Ás 2:30? A ver, deixamos pasar. Este é o que hai. Unha diferencia de 4 horas de traballo, que se notou que a xente aparte non gasta igual que o ano pasado. Ti crees que por eso, sí? Sí. Hai moito parado, os parados non cobran hasta o día 10. Claro, esta é unha festa de moitos obreros. Sí, esta é unha festa obrera, totalmente obrera. Esta era unha festa antiguamente da xente dos astilleros, que viñan arriba a Bembrive a beber viño a comer cacheiro. Canto viño podedes vender no San Blas? No San Blas? 1000 litros, 1000 e algo litros. Cambiou moito o ambiente de cando viñan só os obreros a cando ven xa toda esta xente. Ahora hai moita xuventud. Ven moitas peñas, moita xente xoven, fan peñas, bueno, un pouquiño máis desmadrado. Máis desmadrado? Sí, máis desmadrado, máis. E de comer tamén poñede? Sí, temos algo de máis de variedade que o ano pasado, temos que ir adaptando os seus tempos que corren. Temos cacheira, tortillas, zorza, empanadas... Ten boa pinta, ten boa pinta. Temos unha cociñeira estupenda. Non deixar pasar. Ai, que me estou aquí interrumpindo. Poña sarra, esa. Que mal momento esto. Isto sí que fastidia. Diego, deixámoste xa, porque estás aquí apurado de traballo. Pois veña, moitas gracias pola visita. Mira, o San Blas para ti é unha festa especial, supoño. Sí, moi especial. Estamos todo o ano agardando que chegue, preparándonos todo o ano para este mesiño que traballamos aí un pouquiño, Non sales a cantar e a tocar un pouco? Non teño tempo. Ven a botarlle unha peciña. Que va. Non me atrevo. Baila aquí comigo. Va. Venga, que está. É que senón o pobre solo traballa. É o que hai, xa non teño forzas para máis. A forza anda xa escasa, pero sempre lles queda máis. Non se sabe se por intercesión do santo ou por ter xantado algo. O caso é que os romeiros de San Blas collen folgos novos e están dispostos a aguantar ata ben entrada a noite. De feito, a partir das 7 da tarde comeza a chegar máis e máis xente de toda idade e condición, desde os políticos da cidade aos obreiros do metal, unidos todos na mesma trula. E aquí tendes os miñocas que continúan incansables percorrendo os furanchos que enchen o barrio Mosteiro, onde estes días non queda baixo o garaxe que non se abra para vender o viño da propia colleita. E, por suposto, segue a música, as gaitas, os acordeóns, os tambores e as voces que non se cansan de cantar e de berrar vivas a este santo que lles permite pasar uns días de diversión completa. E pro ano que ven, máis e mellor, non o esquezades, cando chega febreiro, viva o San Blas!